Enredos patrocina este espacio. Benvidos a un novo programa do Xornal Escolar. A ver que sorpresas vos temos hoxe. Hoxe estamos no Colexio de Castrelo de Miño e os alumnos vanos falar dos dereitos da infancia e tamén do montón de actividades que levan a cabo ao longo do ano. Dos chicos y una chica. Jugando a la pelota. Un sol. Un parque. O dereito a xogar. O dereito á familia. Pintando a un pai alimentando o seu fillo. Una hermana con el niño con su hermano pequeño. Unha familia. Un papá e un neno xogando. Niños e un abuelo. O dereito ao amor da familia. Se hizo daño y fue al médico. O dereito á identidade. O dereito a comida. O dereito á educación. A la familia. Dereito a convivir. Tenemos dereito a estudar. Este es un dibujo que representa que el niño le da un regalo al papá. O meu dibuixo representa o dereito que ten os nenos a axudar na casa. Temos dereito á liberdade e a xogar. Os cativos de Luís Vives ensínanos moito sobre os dereitos da infancia e fano a través de divertidos xogos. Vinde velos con nós. Este ano temos como proxecto do centro os museos. Por iso, a Lubriteca, a Biblioteca do Cole, organizou unha actividade colaborativa e creamos entre todos os alumnos unha sala de exposición sobre os dereitos da infancia. Estes debuxos representan o dereito á protección. E, por exemplo, se no patio un neno nos pega, o profesor que vaya e que nos ponga a xusticia e que nos protexa. O paraugas está protexendo as persoas da chuvia e como neste debuxo o temos aquí, pois que o policía está axudando a nena, pois aquí non poño o caso, pero que o policía, se a casa a nena lle pasa algo, o axude. É como se a man estuvese protexendo os nenos. E se un señor nos pega, como neste debuxo, pois que houvese un policía e que dexese este señor que non se pode que nos protexa. Juegos, el tirabolas, el futbolín, el parchís. Dices un número, lo juntas, después sale algo. Sale una palabra. Lo miras aquí, sale una palabra y sabes si a lo mejor si eres listo, si no eres listo. A dereito de educación. Lingua de signos. Este alfabeto braille sirve para as persoas que non poden ver. A ver. Por exemplo, esta palabra podría ser biblioteca ou sala de profesores. Aquí pon as aulas do colexio. O meu nome é Alan e se di así. Eu son
para opinar podemos poner aquí lo que pensamos que podía mellorar do colexio. É un xogo que tes que situar cada imaxe no seu lugar correspondente de cada país. Por exemplo, este sería Cuba, este Canadá, este Finlandia, este España, e así con todos. É un xogo de noticias verdadeiras e falsas. E vamos ter que adivinar cales son falsas e verdadeiras. Esta, por exemplo. Adivina que los árboles poden hablarse entre eles cando chove. El monte Everest no es la montaña más alta. ¿Cuántas desde las bases hasta la cima? Vamos falaros do dereito á identidade. A identidade é a información dunha persoa. Fixemos 2 cartéis coas nosas pegadas do dedo. É unha exposición da evolución do carné de identidade. Os primeiros carnet que existiron foron de papel e agora foron evolucionando hasta tener os electrónicos. Damos paso á publicidade, nun intre volvemos.